Ola, hoxe imos facer unha receita tradicional moi faciliña como é o leite frito. Os ingredientes que imos utilizar son 1 litro de leite enteiro, 6 xemas de ovo, 100 gramos de fariña de millo tipo maicena, 200 gramos de azucre, unha codea de naranxa, que temos que quitar o branco, e un pau de canela. Iso é todo. O primeiro que imos facer é ferver o leite, ca naranxa e co pau de canela. Vamos a deixalo aí hasta que ferva. Imos mesturar, mentras ferve o leite, a fariña, o azucre e as xemas. E a isto imoslle mesturar un pouquiño de leite sin que este quente, da leite que temos na poza. Sacamos un pouquiño de leite que estaba a quentar e agora ímolo a botar aquí. Non se pode botar quente, que senón córtanse as xemas. Entón aquí revolvemos un pouco. Botamos un pouquiño máis. E isto xa está. Vamos a esperar a que ferva o leite e xa mezclamos todo. Agora que xa está fervendo o leite, sacamos a laranxa e o pau de canela. E aquí na leite quente, imos a botarlle xa as yemas, co azucre e a fariña. Aí botamoslle todo sin parar de remexer. Cando se empece a despegar polos lados, sabemos que xa está. Vamos darlle cunha lingua para aproveitar todo. Aquí botamos. Vedes como se despega por aí? Así como ten que estar. E agora vamos a deixalo aquí ata que enfríe, que polo menos 5 ou 6 horas. Normalmente eu fago pola noite, así pola mañá xa podo fritir. Aquí queda a enfriar e xa está. Non me puiden resistir e onte pola noite xa tomamos un pouquiño de leite fritido. E agora vamos a ver como se fai. Estivo un pouquiño na nevera e fijadevos ben, imos fritir un pouquiño, cortamos así cachiños en cuadrado, máis ou menos, vámoslo pasar por fariña e despois por ovo. E logo vamos a fritilo. Eu poño sempre aceite de girasol. Ese como imos facer. Entón, vamos a terminar de cortar aquí e xa nos poñemos a fritir. Imos alá.
seguimos facendo.